Dende hai moito tempo a veciñanza de Vilaxoán ven reclamando unha actuación no paseo do Preguntoiro, titularidade de Portos de Galicia. O organismo autonómico está a actuar na zona cuns traballos de rehabilitación da balaustrada e de posta a punto de beirarrúas. Para esta actuación destinan 50.000 euros. Ben se ve que é necesaria a súa rehabilitación. É unha actuación que esperamos que leve a satisfacción da veciñanza que ven recollendo unha longa unha petición de mellora e que creemos que polo menos non dun xeito definitivo, porque unha primeira actuación, pero sí que vai a dar unha satisfacción. Dende o Concello reclaman unha recuperación integral da zona, con todo celebran esta actuación tendo en conta ademais que se trata dun espazo de paseo moi frecuentado por veciños e visitantes. Agardamos que sobre todo o tema da accesibilidade, porque hai certos problemas cos alcorques das raíces das árbores e sobre todo o que primamos é, ademais de arranxar a balaustrada, que xa no seu momento dixemos que era unha infraestructura que dende logo non compartíamos este investimento, había solucións mellores, máis duraderas e menos costosas ao seu mantemento e ademais da balaustrada, como decimos, sobre todo o tema das beirarrúas. A Asociación de Veciños, entretanto, lamenta que este investimento apenas resolve cuestións estéticas. 50.000 euros que non van chegar nin para empezar, non? A mellor estéticamente pode funcionar, pero estructuralmente non vai funcionar, quer dizer, non vai chegar. É unha cuestión que, aí transmito tanto a Portos mentras poda ao Concello que ten aquí diante precisamente outro balcón de Vilagarcía é moi importante. Ademais, durante a súa visita ás obras, o presidente de Portos lembrou que o paseo do Preguntoiro inclúese na proposta de reversión de terreos portuarios declarados innecesarios á Administración Xeral do Estado, unha petición que a Xunta aprobou en setembro de 2025 e que se atopa pendente de aceptación por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Un ano despois, estamos á espera de que por fin a demarcación de costas do Estado, concretamente o Ministerio de Transición Ecolóxica, faga os seus deberes e por fin acolla, e como se verificou coa reunión coa FEGAMP, igual que 25 concellos máis de todos os cores políticos, acometan esa desafectación. Unha vez aprobada esa desafectación, a titularidade do paseo do Preguntoiro pasaría a ser municipal.